Moi boas, míster, que tal, como estamos tras a semana sin encontros de Liga por o tema de seleccións? Como se atopa o grupo tras estes dous últimos encontros que hubo derrota? Sigue estando moi apretada a clasificación, unha victoria o cambia todo. Como se atopa a día de hoxe anímicamente o equipo? Ben, eu creo que facía falta terse descanso, mentalmente, cando ves de dúas derrotas, pois, ademais como foron, no partido Celtic que fixonos moito dano, ese gol no minuto 91, bueno, viunos ben este parón, esa é a verdade. Esperemos que ter gañas, ter forza, quedan 12 xornadas, queda unha parte a máis importante da Liga, que esas últimas 10 xornadas que sempre falamos, pois, bueno, encarala da mellor maneira. Un novo encontro fora contra tamén un equipo moi potente, xógase Moaña por temas fora do fútbol. Fálame un pouco de como ves agora esta Londras, non é a Londras que nos visitou no novo municipal que viña dunha xeira negativa, todo o contrario, un equipo moi reforzado, moi forte, e que está a demostrar que é un dos equipos candidatos a loitar por esas plazas de playoff. Sí, ao inicio de Liga todo o mundo daba a Londres como un candidato a playoff, reforzouse moi ben, un equipo que, bueno, ano pasado fixe un sexto posto, perdeu na última xornada esas opcións de playoff. Bueno, que pasa? Empezou moi mal a Liga, a xente xa o daba por perdido, tuvo unha racha moi mala, que despois outros equipos como nós o encadenamos, empezou moi mal, pero bueno, agora está a facer as cousas mellor, encadenaron esa serie de resultados, bueno, isto do fútbol, agora estamos esos 10 equipos nese vagón e cambia a vida, porque outro día contra Montañeros no minuto 87 perdían, empatan no 87 e no 92 ou 93 marcan o gol que lle dá a vitoria e iso fai que pase de estar pois na nosa posición a estar en playoff. Está todo moi igualado, quedan 12 xornadas, está todo igualadísimo, estamos todos aí nun vagón, que, bueno, os equipos que encadeñen 2-3 vitorias consecutivas, pois destacarase. Xa falando un pouco fora do que o Estradense, hasta se está poñendo moi interesante nos dous primeiros postos. O ese de Compostela está tendo unha serie de resultados que non lle están favorecendo, tiñan un colchón moi grande de puntos hacia o segundo e está se vendo reducido que agora están a 3 puntos. Sí, a Liga está preciosa. Eu xa dixen en moitas entrevistas, está máis igualada que nunca, xogan ben aquí o Cambados, a xente di que o Cambados vai descender, de repente o Cambados pois empátalle, non só lle empata, é que mereceu gañar, vindo ao resumo, despois o Silva aquí na casa tamén, encadena 2 vitorias consecutivas contra equipos de arriba, gaña o Compostela, está todo super igualado, os equipos de abaixo estánse a facer puntos, despois estamos esos 10 equipos que estamos a gañarnos entre nós, é que está todo igualadísimo, é unha liga preciosa este ano, non hai apenas distancia, o Barco parecía desahuciado fai un mes e está a nada de meterse en playoff, bueno, para o aficionado é moi bonita, para os que estamos nos corpos técnicos, nas plantillas, bueno, estas rachas de gañar 2-3 partidos, despois perder, pois é máis complicado, pero é moi bonito, quedan 12 xornadas, como acabo de dicir, e seguramente nas 8 últimas xornadas os que encadeñen 4 ou 5 vitorias levanaránse o gato al agua e cumprirán objetivos. Sabemos que levamos varias semanas sin xogar no municipal, pero ao mesmo tempo en nada van a vir moitos encontros na casa. Que lle dis aos nosos aficionados para que nos sigan empurrando para obter os nosos objetivos? Pois que están na nosa man, de todos, de afición, xogadores, o corpo técnico, todos, están na nosa man. Parece que estamos algo lonxe, pero non é así. É evidente que este fin de semana é un partido importantísimo porque se a Londres nos gaña e se vai a 7 puntos vai a estar moi complicado, pero nós temos unha ventaxe respecto aos outros equipos que é un lastre que tivemos de atrás que nas 11 últimas xornadas xogamos 7 na casa, só 4 fora. Bueno, pois eso tense que notar na clasificación, tense que notar que teñen que vir aquí moitos equipos, vamos ter moitas semanas de 3 xornadas con 2 partidos na casa consecutivos, tense que notar. Temos que estar todos xuntos e queremos acadar algo histórico, senón, pois será unha temporada máis do Estradense en terceira división, pero tense que notar. Moitas gracias. A ti.